Demostrouse que as organizacións sociais e políticas da cidade tiñan razón, xa desde a doble imputación do señor Currás se tiña que disolver a corporación e proceder a unhas novas eleccións para que a democracia nos ofrese máis e hoxe temos o esperfeito instalado en Raxoi. Un Currás prepotente que ende sorrir fachendoso dicindo que ele e a señora Leis se bastaban para gobernar un concello. Un Currás que se aferra a súa acta de concelleiro, sendo doblemente imputado e que deixa o cargo de alcalde con absoluta despreocupación do dano que lle causou a ética, a moral, a democracia, a cidade de Compostela. O relevo orquestrado por San Caetano non solventará o dano realizado a gobernabilidade da cidade. Ademais, sospeitamos un novo alcalde, un pasado bastante sospeitoso e gran amante da porta xiratoria que conecta o ben público co lucro privado. Por lo tanto, non agardamos nada disso. O único que hai é electoralismo, electoralismo, farsa, filibusterismo. O PP segue facendo malabares coa democracia e coa confianza da veciñanza. Estamos nunha corporación devorada pola corrupción e produce vergoña que se manteñan persoas sospeitosas de seren corruptas por meras cuestións de cálculo, xa que Currás polo da bola é necesario para que o PP siga ostentando o poder. Por que non actuaron cando era posible a regeneración democrática? Por que non animaron a disolución da Cámara e convocaron novas eleccións para que o povo se puidese expresar? Por ese egoísmo inmoral que fai do cálculo electoralista o único argumento, a iso reducen vostedes a democracia. Que vai facer desde o goberno para que a cidadanía recupere a confianza da democracia nos seus cargos públicos?